Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Hoxe non estamos a beira do mar, como sempre, aquí no Verán Verán, senón que viñemos ata o Pazo de Quintáns, na parroquia de Noalla. Aquí agarda por nós o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín. Que tal? Moi boas, alcalde. Hola, que tal? Moi ben. Bueno, hai que ver que bonito que quedou este Pazo de Quintáns logo desa profunda restauración que se fixo nos últimos anos, non? Efectivamente, sí, vamos aquí xa 2 anos traballando de arreo, é verdade que quedou obra moi ben, é unha obra que valía a pena. Se comprou fai moitos anos, pero tardamos en restaurarla porque tamén tardou o Ministerio en darnos cartos, pero por fin viñeron os cartos e por fin se rematou a obra, o que é a primeira parte importante. Agora falta o que é equipamento e tal, pero bueno, estamos traballando nelo. Bueno, comentabas no primeiro programa desta tempada do Verán Verán que o obxectivo é dotar este espazo dun proxecto que promocione a cultura gastronómica da nosa comarca, da nosa contorna. Non sei como vai ese proxecto, se agora que estamos arrancando o curso político será unha das tarefas que teña o goberno local de Sanxenxo para desenvolver. Sí, non hai en Galicia ningún centro gastronómico así, digamos, de envergadura así de un concello, e nós o que tratamos de espacios como este tan bonitos, tan emblemáticos, darlle tamén un uso, pois que sea un edificio non pechado aquí solamente para vir a enseñalo ao público, non? Entón, facer un centro gastronómico onde podemos poñer en valor, pois desde o viño, que hai magnífico viño aquí na zona nosa do Salnés, e tamén depois todo o que é os pescados da ría, pero tamén a horta que temos, pois é moi importante que se faga. Eu creo que vai ser un éxito cando este todo xa rematado, a ver se pode ser xa por ano que ven. Bueno, de momento o Pazo estáse abrindo á veciñanza, estánse organizando unhas visitas guiadas que teñen moi bo éxito e a resposta dos veciños cando veñen ver o Pazo é moi boa, non? É moi positivo porque algúns queren repetir outra vez, non? E entón hai que esperar. Bueno, estamos facendo visitas guiadas, está a concelleira Paz Lago e concelleira de Cultura explicando perfectamente todo o que se fixo aquí e o que vai a ser no futuro, e estamos moi contentos de que teña tan boa acollida por parte dos veciños. Bueno, de contado analizamos eses bons datos turísticos que deixa este Verán Verán de 2021 aquí no Concello de Sanxenxo, e non é para menos porque mira que hai cousas que facer aquí neste municipio, que sei, ir á praia, facer algunha ruta, tamén actividades náuticas. Non sei se o alcalde de Sanxenxo ten, entre todas esas propostas de lecer, algunha que sexa a súa preferida. Non, bueno, eu que suelo salir é camiñar, porque hai un sitio magnífico para camiñar e hai moitas persoas que veñen aquí que non conocen o noso interior. Eu tamén recomendo non solamente disfrutar das praias, que son magníficas e moitos veñen a eso, pero tamén temos que disfrutar das rutas de senderindo que temos e, bueno, de moito paisaje que temos nos nosos 43 km carao. Outro bo xeito de facer turismo, de coñecer este Concello de Sanxenxo é a través dunha iniciativa que puxeron en marcha en Porto Novo. Son uns free tours onde aquelas persoas que participan poden descubrir esa parte deste Concello de Sanxenxo dun xeito moi orixinal. É unha reportaxe de Jacobo Conde e David Algarra. A pandemia mudou tamén o xeito de facer turismo e hoxe estamos en Porto Novo, no Concello de Sanxenxo, para coñecer os free tours. Free tour non tampouco significa que sea gratis, non, que significa que é un tour de libre acceso, non? Hasta que se cubran as prazas, digamos. Se hai 20 plazas, pois hasta que se cubran as 20 plazas, por exemplo. Bueno, ao final do tour, pois cada un dá a súa aportación, o valor que quera cada un, non? Se lle pareceu ben o tour ou a experiencia, pois dará o que desexe. Pois bueno, este ano, como estaba máis difícil, ademais estaba orientado un poquinho máis aos estranxeiros, pois decidín empezar por este modelo, non? Por un free tour. Parece que funcionou bastante ben no verán. Para ser o primeiro ano, a verdade é que estou contento coa aceptación do free tour, a verdade. Hai un miradorciño aquí un poquinho máis abaixo, vese o que é a costa de, bueno, Estamarín, Bueu,
vese o porto desde arriba, esa chegamos aquí a Mirador da Peixeira, que bueno, é un emblema daqui de Portonovo. Esta é unha estatua de Alfonso Vilar do ano 1994, está feita en bronce, e bueno, a Peixeira pues, sempre foi moi importante para o sector da pesca. Cando había moitos máis barcos, pois ainda era máis, porque bueno, salía da lonxa co pescado e iba repartindo por todo o pueblo, non? Vendía o peixe ou incluso, bueno, podía intercambiar por outros produtos, por maíz, o trigo, patatas. Agora vamos a subir a capilla de Santa Catalina, que está aquí na parte máis alta de Portonovo, no do casco antigo. Falaremos un pouquiño dos patróns, que é Santa Catalina e San Roque. Bueno, aquí estamos na capela de Santa Catalina, que tedes aquí a man dereita. Unha nave, bueno, a capela do século XVIII, unha sola nave. Aquí tamén antigamente pois estaba fortificado isto, xa non se pode ver nada, non queda nada, e había varios cañóns aquí. Pero bueno, hoxe en día xa non queda nada disso. Bueno, pois aquí rematamos o Fritur de Portonovo. Espero que vos gustara. Bueno, animo a todos os espectadores de Verán Verán que queren coñecer un pouquiño Portonovo máis a fondo, que veñan este tour, non? Se sentía un gran perdedor, atrapado en un bucle constante. Era un recuerdo de su vieja versión, acabando de estrellarse. Típico de un gran soñador, bailando sobre el alambre. Adicto a ese descontrol, sin derecho a equivocarse. Si me besas en el cuello, me pierdo. Si te prometí amor, no me acuerdo. No quise besarte, no te quise ver más. Yo quise alejarme de tu toxicidad. No quise más miedos por mi adentro. Ya no te odio ni te quiero. No quise besarte, no te quise ver más. No quise aguantar tu mediocridad. Jugaste con todo mi cuerpo. Ya no te odio ni te quiero. Opción, dependiendo de que la antojase. Si siempre sucumba a la tentación y convierte en costumbre regalarse, sensación de perder el control, esperando a que llegue un rescate. No hacer nada habría sido lo peor. Asúmelo y cierra con llave. Si me besas en el cuello, me pierdo. Si te prometí amor, no me acuerdo. No quise besarte, no te quise ver más. Yo quise alejarme de tu toxicidad. No quise más miedos por mi adentro. Ya no te odio ni te quiero. No quise besarte, no te quise ver más. No quise aguantar tu mediocridad. Jugaste con todo mi cuerpo. Ya no te odio ni te quiero. Ya no te odio ni te quiero. Quise besarte, no te quise ver más. Ya no te odio ni te quiero. Ya no te odio ni te quiero. Si me besas en el cuello, me pierdo. Si te prometí amor, no me acuerdo. No quise besarte, no te quise ver más. Yo quise alejarme de tu toxicidad. No quise más miedos por mi adentro. Ya no te odio ni te quiero. No quise besarte, no te quise ver más. Ya no te odio ni te quiero. Ya no te odio ni te quiero.
Pois aquí continuamos descubrindo este pazo de Quintáns, imos despedindo un verán de 2021 que deixa neste concello de Sanxenxo uns datos turísticos espectaculares. Unha ocupación do 87%, son 3 puntos menos con respecto ao ano anterior a que comezase a pandemia. Dito de outro xeito, Sanxenxo acada a terceira mellor cifra turística da súa historia. Non sei, alcalde, se no concello, con toda que caeu durante todo este ano de 2021, agardabades un dato tan positivo? Pois a verdade é que non, tiñamos ilusión porque foran bons datos, que foran datos mellor que o ano pasado, pero nós queremos nos comparar co ano 2019, que está facendo a comparación, e teño que dicir datos moi importantes. Por exemplo, subimos 3 puntos referente á cuota que estamos collendo de mercado se falamos da provincia de Pontevedra, que eran 26, e agora temos o 29%. E referente a Galicia temos un punto máis, estábamos no 10, no 19 estamos no 11%. Por tanto, eu creo que é un dato indicativo moi bo, e que hai que seguir preparándose, mellorando para o futuro, para seguir crecendo, pero a mí me gustaría que creceremos tamén nos outros meses, que non son os meses de verán, como é o título do programa, non? Esa famosa desestacionalización da que sempre falas, eso sí que é non? o importante para que as persoas podan ter traballo durante máis meses do ano, non solamente nos 3 meses punteros do verán, non? Bueno, seguimos analizando outros datos. No caso das pernoitas, falamos dun descenso do 8% en comparación sempre co 2019, o 2020 evidentemente para facer comparativas non nos serve. Sitúase o concello de Sanxenxo neste caso por riba de cidades que son digamos, as grandes locomotoras tamén do turismo en Galicia, como son Santiago e Vigo, esas cidades con máis movimento, e neste caso, neste exercicio de 2021, Sanxenxo por diante delas tamén. Sí, non solamente as cidades, senón que cidades tan importantes como San Sebastián, como Bilbao, como Santander, non somos líderes no norte de España, de Madrid para arriba, seguimos sendo líderes en pernotacións, eso dice o Instituto Nacional de Estadística, e por tanto estamos moi contentos con todo eso. Eu creo que se está facendo un traballo bo por parte do sector da hostelería, que ya hai que agradecer toda a profesionalidade e todo o empeño que están poñendo para que Sanxenxo siga crecendo no verán, pero eu sigo dicindo que temos que prepararnos tamén para crecer no inverno. Hai que buscar fórmulas de sostenabilizar o turismo e que aquí poidan vir persoas por durante outros meses do verán, porque aquí hai moitas cousas máis que ver de sol e praia. Que gran esforzo fixeron, non? De hotéis e todo tipo de establecementos para adaptarse a esta nova realidade, non? Claro, en pandemia, todo o que se sufre desde a hostelería, ter un verán como este, atender todas as persoas que viñeron por aquí, o Esteban decía, hai un porcentaje moi elevado de persoas que viñeron a Sanxenxo por primeira vez, e tamén é un dato que nos interesa moito, que temos que analizar, o sea, persoas que nunca estiveran en Sanxenxo, que hayan elixido en pandemia vir aquí, eu creo que dice algo, eu creo que dice que Sanxenxo mandamos unha mensaxe xa o ano pasado de que éramos un lugar seguro para vir a descansar, a disfrutar, bueno, a pasarlo ben, a pasar aquí unhas vacacións en familia ou solo, como se queira. Mira, en concreto, o 52% dos turistas que visitaron o concello de Sanxenxo neste pasado mes de agosto fixérono por primeira vez, e non sei isto que pode supoñer de cara ao futuro, de cara aos veráns de anos vindeiros, isto que pode supoñer para Sanxenxo? Unha oportunidade que non hai que desaproveitar, e por iso digo que nós temos o eslogan que é Sanxenxo 365 días diferentes durante todo o ano, que son os 365 días do ano, e eu creo que temos que facer é aproveitar estas persoas que veñen para dicirlle que aquí noutros meses que non son verán se está moi ben tamén. Bueno, pois aí está o concello de Sanxenxo, como sempre, referencia en materia turística. Na seguinte reportaxe falamos precisamente cos protagonistas do verán aquí neste municipio, cos turistas. Isto foi o que nos contaron de onde viñan e por que elixiron para pasar as súas vacacións este concello de Sanxenxo. Sanxenxo é a capital do turismo de Galicia por excelencia, pero por que nos visitan milleiros de persoas durante xullo e agosto? Ímolo comprobar, falamos con eles, cos turistas. Venimos de Alicante. De Palencia. Venezuela. Venimos realmente de Santiago de Chile. Venimos de la provincia de Castellón y de Tarragona. Venimos de Cantabria. Desde hace 11 años estamos viniendo aquí todos los años, el mes de julio. Cuando nos jubilemos vendremos julio y agosto. Este es un destino familiar de hace mucho tiempo. Yo vengo desde jovencita e incluso en otras generaciones la familia de mi marido ha venido desde pequeño siempre. Por desconectar, por la playita, las Rías Baixas, se come muy bien, se veranea muy bien, hay mucha calidad de vida. Somos amigas y hemos venido a pasar unos días aquí. Me encanta y la verdad que está muy bien.
por las playas y bueno, los hoteles que hay por aquí, los sitios para comer, que se come buen marisco, buena comida, hay buenas playas. En verano es lo que uno viene buscando, ¿no? Muy bien, la gente muy amable y encantadas, encantadas. La gente lo primero, que es súper simpática y muy amable, se lo estaba diciendo a ella. La gastronomía, por supuesto, y el entorno es idílico, es increíble, la verdad. La playa es estupenda, está muy bien, nos ha gustado mucho. La temperatura del agua muy baja, muy fría. Las aguas son bastante limpias. Aparte, en Cantabria hace bastante frío y pues aquí hace calorcito en esta parte y pues eso nos gusta. Es una ciudad que viene bastante, muchos turistas y así conocemos gente nueva, caras nuevas y tiene bastantes actividades lúdicas como motos de agua, buceo y así. Me gusta vivir experiencias diferentes. En una casa, no, en un piso, más o menos, y bien. ¿Alquila un piso? Sí, y venimos aquí, ya llevamos 20 años viniendo. En un principio nosotros hemos alquilado casa unos años y ahora ya definitivamente hemos comprado. Pois xa vedes, compañeiros, a maioría dos que nos visitan son galegos e casteláns e o sol e a praia son os principais atractivos xunto ca gastronomía que fan desta vila do Salnés de Sanxenxo a principal capital do turismo en Galicia. Bueno, pois este verán tamén estivo marcado aquí neste Concello de Sanxenxo polos grandes eventos. Comezábamos a comezos do verán pola aqueles concertos dos Sons do Mar, tamén o paso de la Vuelta Ciclista e tamén, por suposto, a tradicional Feira da Cebola. Supoño que organizar todos estes eventos masivos non foi unha tarefa doada, non, alcalde? Bueno, pero temos experiencia, é verdad que o día importante, diría o día de máis tensión, por decirlo así, que estábamos máis preocupados, foi o día 4 de setembro, que coincidía a Feira da Cebola coa salida da Volta Ciclista a España, e, por tanto, sí que estábamos un pouco aí preocupados, pero afortunadamente saleu todo moi ben, a xente disfrutou moito, hubo moitísimas persoas que se acercaron a Sanxenxo, non solamente xa o sábado día 4, senón o día 3 venres tamén, e, bueno, podemos disfrutar ali desa caravana multicolor, e ao mesmo tempo como as ceboleiras, pois vendían as súas cebolas, e vendían, estaba moi ben todo organizado ali na zona do Porto. Claro que xa organizar de por sí a Feira da Cebola xa é un gran traballo de logística e aínda por rima, aquí no Concello de Sanxenxo lle sumades a Volta Ciclista a España. No mesmo día todo eso, pero moi ben, eu creo que valeu a pena,
que a volta pasara, bueno, estivera aquí, fixera aquí a salida da penúltima etapa deste ano, eu creo que foi un éxito que ven moi ben, pero tamén, como digo eu sempre, gracias ao traballo que fan os hosteleiros, os bares todos, oye, que atenden ben a xente, por lo tanto, esperemos que salida a volta non solamente os cartos que deixan, que se nenan cando están aquí, os equipos tamén que estiveron aquí algúns deles, senón que a repercusión que ten mediática, que todos había máis de 300 medios de comunicación acreditados de todo o mundo, por lo tanto, as imaxes van salir por un sitio e por outro e nos veñenos moi ben. Claro, non só unha etapa da Vuelta que comezaba aquí no Concello de Sanxenxo, como noutras ocasións que xa ten acontecido, senón que ademais este ano ten unha certa parte histórica, porque por primeira vez a Vuelta a España atravesou a localidade de Portonovo, non? Verdad, sí, Portonovo, sí. Bueno, é verdad que é moi complicado, porque son calles moi estreitiñas, a Avenida Pontevedra, ou mesmo a Calle Ourense, son rúas estreitas, pero é verdad que meter toda a carga por ali, estivermos dudando da volta, ao final aceptaron que pasara por ali, eu creo que Portonovo valía a pena que pasara a volta polo corazón de Portonovo, e creo que os veciños tamén están agradecidos de que así fora. Un impacto, xa comentabas ti, non só para o sector hosteleiro, tamén para o sector comercial e para moitas familias deste municipio que tiveron nesa fin de semana tamén unha oportunidade de negocio, e tamén ese impacto, esa semente que se puxo ese día con esa proxección internacional que ten a Vuelta Ciclista, que tamén serve quizáis para que haxa xente que se anime o ano que ven tamén a vir pasar aquí o verán, non? Por suposto que sí, e aparte o que digo eu sempre, non? Eu creo que Sanxenxo é un sitio de visitar non solamente no verán, non? Así tamén noutros fin de semana do ano, non? Pero a vila de Portonovo, a vila Sanxenxo, Vilalonga, calquer parroquia do noso municipio, que son, como digo, 43 km cadrados, eu que sinto a veces pena por esas persoas que veñen, están aquí 4 ou 5 días nada máis e solamente queren estar na praia e non queren conocer a nosa campiña. Temos unha campiña maravillosa, igual que todos os alnés, pero a campiña de Sanxenxo, coa altura, divisar toda a bocana da entrada da ría de Pontevedra desde o alto é unha maravilla. Eu invito a calquera a que suban ao Conde Aventureira para que vexan o bonito que é contemplar dali toda a entrada a Ila de Onsas e Las Cíes, a magnífica paisaxe que temos aquí. Ou tamén aquí ao ladiño deste Pazo de Quintáns, ese mirador que tedes aí arriba, non? Este tamén é verdade, que non se enfaden os de Noia, pero tamén é verdade, non hai magnífico todo, porque toda a lanzada e todo isto é unha obra de arte maravillosa que nos dou Dios aquí e que temos que coidar e promover. Bueno, falando de eses eventos, deses grandes eventos, agora mesmo neste Concello de Sanxenxo hai outra gran cita deportiva en marcha, o Campeonato Europeo de Clase 6M de vela, traendo ata este Concello aos máis destacados desa modalidade. Non sei, neste caso, esta cita deportiva, que supón para o Concello de Sanxenxo? Bueno, pois unha oportunidade moi grande, porque están 11 países representados, con máis de casi 200 estos regatistas que levan aquí toda a semana, pero é curioso que é un dato moi importante é que por ano que ven, como moitos saben, celebra o Campeonato do Mundo desta mesma clase, e o que estamos buscando é que estes barcos que están aquí se queden aquí. Unha cousa parecida cando foi a Volvo Ocean Race no ano 2005, que os barcos quedaron aquí a entrenar, alquilaron pisos, tuveron hoteles, e ao final, compran un supermercado, van ás tendas, e o que nos interesa é que esa xente que ven aquí a regatear, a ver se podemos convencer para que queden aquí hasta o ano que ven, para entrenar, bueno, non teñen un sitio mellor que este Manzanares, desde logo, eso eles tamén o saben. Bueno, pois se te parece, imos coñecer máis detalles desta cita náutica. Esta es una clase muy antigua, los barcos más antiguos tienen casi 100 años, son barcos ya la mayoría, como es lógico, reconstruidos, y luego hay una división de barcos modernos, los antiguos cogen desde el principio del siglo pasado, pues prácticamente hasta la Segunda Guerra Mundial, hasta el año 40 y pico, y luego están los modernos que empiezan en el año 70 hasta nuestros días, y como anécdota debo decir que los dos barcos más modernos del mundo de esta clase están totalmente vinculados a Galicia. Uno se construyó en el Grove, otro se terminó aquí en Sanxenxo. Y en cuanto a la parte deportiva puramente, pues 31 barcos repartidos casi al 50% entre las dos flotas, creo que somos 15 y 16, en la categoría modernos y en la categoría clásicos. Están aquí los mejores barcos del mundo, por ejemplo, los dos últimos campeones del mundo están aquí, los dos últimos campeones de Europa están aquí, etcétera, etcétera, y no solo los barcos, sus tripulaciones que también son los mejores.
es imposible que Sanxenxo triunfara turísticamente hablando, como está triunfando, ser líderes en el norte de España en pernoctaciones, si no fuera, entre otras cosas, por los deportes. Y tengo que destacar sobre todo por los deportes náuticos. Yo creo que el mes de septiembre es un mes especial ya de la vela. Uno de los recursos más importantes que destacamos son esos casi 1.700 kilómetros de costa con las que contamos en nuestra comunidad autónoma, la comunidad con más kilómetros de costa en toda España, las 16 rías que son aquí, bueno, pues el decirlo es pues atreverme a ser una osada, ¿no? Pero casi los 365 días navegables. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos de volta no Verán Verán, de visita hoxe no Pazo de Quintáns, aquí en Sanxenxo. Vexo alcalde que o que lle falta de momento é mobiliario, non este Pazo. Sí, bueno, como dicía ao principio da entrevista, estamos traballando na fase definitiva, na última fase, e consta disso, temos que facer unha zona de carpa, temos que dotar isto do mobiliario necesario para facer o que é o centro gastronómico das Rías Baixas. Esperemos que po ano que ven, ao mellor non por estas fechas, pero poida estar xa todo rematado, este en perfecto funcionamento esta magnífica obra. Bueno, paseando polo interior de
deste pazo vemos diferentes estancias que poden dar moito xogo, non? Sí, efectivamente, poden dar moito xogo, pero agora hai que acertar tamén coa súa, digamos, explotación entre comillas, non? Porque ten que ser un disfrute para as persoas que queiran vir a velo, pero tamén que ten que ser económicamente rentable, se non podemos chenos de edificios por telos pechados. Por tanto, hai que dar un uso que sea positivo e creemos que eso que vai ser un acerto. Bueno, falamos da pandemia, inevitablemente, agora mesmo andamos no Concello de Sanxenxo en torno aos 30 casos de COVID-19. Chegamos ao longo deste verán a cifras verdadeiramente preocupantes, con centos de persoas contaxiadas. Non sei se o problema é da xente, se o problema é das administracións, non sei por que por quinta vez volvemos tropezar, non, outra vez nesa mesma pedra. O problema é do bicho, ese, por decirlo de maneira, da pandemia, o problema é do virus, non? Pero é verdade que as persoas, se respetamos as medidas que nos indican os expertos, pois eu creo que hai menos contagios, non? Tuvemos máis de 400 casos no mes de xullo, afortunadamente estamos alrededor de 30 casos nestes días, e eu espero que próximamente estemos en 0 casos, non? Pero para iso dependemos de que as persoas nos cuidemos, lavemos as mans, usemos a mascarilla, tememos a distancia de seguridade que che recomenda, non? E con todo iso e coa vacinación, penso que debemos de acabar este ano que se enterre coa pandemia tamén, non? Non sei se crees que a xente cumpriu con boa nota, porque, bueno, dando así algún paseiño por Silgar, algunha que outra máscara baixada día, non? Pero a gran maioría, por suposto, que cumpriu. Non podíamos estar falando dos datos que falamos de aquí, de ocupación en Sanxenxo, non? O sea, que eu creo que as persoas que se portaron ben, non? Pero, bueno, hubo un momento de descuido mellor ao principio, e iso levou a ter un nivel alto de contagio, non? Pero eu creo que as persoas nos demos conta todos perfectamente de que isto non é unha broma, estamos deseando salir delo e non vamos a salir delo se non cumplimos todos con isto, o 100% das persoas temos o que facer ben. Bueno, en toda a nosa contorna, ao longo deste verán, houve tamén moitos cribados, tamén aquí no Concello de Sanxenxo, o último cunha participación, no caso de Sanxenxo, de tan só o 17% das persoas que estaban citadas. Non sei que está fallando neste tipo de convocatorias para que a participación sexa tan limitada, non? Claro, é que dicir que se citaron 3.500 persoas e que solamente acudiran o 17%, pois é lamentable, non? Oye, que ademais iso costa moitos cartos do horario público, non? Foi unha pena que non se fixeran todas as pruebas, que ademais eran de PCR, non é ben non se hubiera habido, pois, bueno, oies, por os motivos que sexa, que as persoas non queremos acudir ou non queren acudir, eu fan un chamamento que isto non é unha broma, que se hai, ademais, que se fan probas gratuitas, por favor, acudir para facelas, que non pasa nada, se un está contagiado, eu estuve e non pasa nada, ademais é mellor que se estás non contagias os demais, porque o mellor non sabes, estás contagiando e facéndolle un daño a moitísimas persoas. Bueno, pois de seguido seguimos charlando co alcalde de Sanxenxo, con Telmo Martín. Agora facemos de novo unha parada no set musical do 2021 do Verán Verán. Hai unha pomba dourada no niño novo do vento, hai unha pomba dourada. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Canta o luar e o vencer en frauta de verde olivo. Canta o luar e o vencer en frauta de verde olivo. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Quen puidera namorala,
aires de frol recente, cousas de recén casada. Ten aires de frol recente, cousas de recén casada. Quen puidera namorala, Quen puidera namorala, meu amigo. quen puidera namorala, Quen puidera namorala, meu amigo. tamén ten sombra de sombra e andar primeiro de río. Tamén ten sombra de sombra de andar primeiro de río. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Continuamos percorrendo este maravilloso Pazo de Quintáns e agora falamos de hostalería porque o alcalde ven de crearse un novo modelo de restriccións no sector da hostalería con dous niveis distintos que non irán vinculados a como este a situación sanitaria, a situación da COVID no Concello. Non sei como ves este cambio desta nova normativa que se pon agora en marcha. Bueno, pois iso vai ser responsabilidade de cada restaurante, de cada local, que eles decidan que nivel queren, e sobre eso teñen que cumprir. A mí pareceme ben, eu creo que vai ser unha boa medida, non? Entón, o que hai que facer é que a hostelería está pasando moi mal e temos que facilitar para que poidan salir canto antes deste maldito túnel que temos coa pandemia, non? Non sei se compartes o cansanzo, o enfado que ten tamén o sector hostaleiro, porque mira que tiveron que cambiar veces de aforos, de medidas, de si agora hai que ter a proba PCR, que sei o certificado de vacinación, bueno, que deron moitas voltas, non, nos últimos meses e que ao final é normal, non, que estea tamén un pouco cansos. Si, teñen razón, pero tamén hai que pensar que temos unha pandemia que cantos, eu non acordo, teño máis anos que os que tes ti, entón, polo tanto, quero dicir que é un tema moi delicado, moi complicado, e as medidas van salindo pouco a pouco, pero eu creo que, afortunadamente, as cousas van se enderezando, van polo bo camiño. Eu teño que dicir que Galicia é unha das comunidades autónomas que mellor está en isto da pandemia. Eu tuve a oportunidade de viaxar por outros sitios por motivos de traballo, e se ves como están ali, cuidado, o sea que é un tema moi complexo, é moi complicado. Entón, o que hai que pedir a eles é un pouco tamén de sensatez que a teñen, que non vou dicir que non a teñan, a hora de que isto non é fácil de resolver, non, pero eu creo que entre todos vamos salir para diante, hai que pensar en positivo, e virán tempos millores, e o que hai que tratar é de recuperarnos canto antes, non? Eles tamén recibiron axudas, ao mellor non todo o mundo pode optar, pero eu creo que a Xunta que funcionou moi ben agora é dar as axudas e de todas estas cousas, non? Que despois que resulta que, claro, aquí hai moitas persoas que viven ao mellor de 3 meses no verán e que querían ter todo máis así, claro, pero non pode ser todo, non? Bueno, e no tema do ocio nocturno, aquí no Concello de Sanxenxo leva máis ou menos un mes operativo, como se está comportando a xente dentro deses locais? Eu creo que ben, non? Eu creo que ben porque, de feito, hai ocio nocturno de fai xa unhas semanas e non houve máis casos porque houbera ocio nocturno, o sea, que iso é un dato tamén moi importante, non? A parte que ao principio todo había locales incluso que pedían eles mesmos probas voluntarias de antígenos ou de PCR ou un certificado. Eu creo que iso é unha cousa boa. Noutros países do mundo ou de Europa estáse pedindo os certificados para que demostres algo de que non estás contexado, que ainda así podes estar sin sabelo tamén, os días non é un pouco complicado todo, pero bueno, para varlle poñendo, digamos, un pouco portas e límites ás cousas, eu creo que iso que nos ven ben. Non sei se neste verán houve moito botellón, moita festa ilegal no Concello de Sanxenxo, se a policía tivo moito traballo. Bueno, intentaron unha cousa, pero cousas pequenas, eu tamén entendo os xóvenes, e bueno, a policía tuvo moito traballo, tivemos un aperitivo moi grande da policía, tivemos o apoio grandísimo da Garda Civil, que hai que agradecer e aproveitar todo o traballo tamén a labor que fixo a Garda Civil,
tamén a Policía Autonómica, pero sobre todo a Garda Civil, a Policía Local, en base a eso, pois non hubo aquí, o sea, non fomos noticia nos medios de comunicación por o tema do botellón, eso é un dato que non é menor, é moi importante para nós. Bueno, gozar da hostalería segura é un bo plan aquí no Concello de Sanxenxo, como que se ir á praia, ir de ruta, ou se cadra descubrir ese sendeiro azul que tedes aí entre Montalvo e Major, que é unha maravilla, non? É unha maravilla, eu recomendo a calquera que vayan a facer, porque ademais é un espectáculo, toda esa zona, todo ese paisaxe, e ademais é un espectáculo se o faz a atardecer ou amanecer, se o faz de día, se o faz con sol, se o faz incluso con choiva. É bonito sempre, por tanto, recomendo que se faga esa ruta. Bueno, pois, se te parece, damos de paso á seguinte reportaxe descubrindo ese sendeiro azul da man de Romina Fernández. É unha reportaxe de Jacobo Conde e David Algarra. A oferta turística do Concello de Sanxenxo vai moito máis alá de tomar o sol e de ir á praia. Por exemplo, hoxe poñemos as zapatillas para facer o sendeiro azul, un sendeiro que percorre dende a praia de Major ata a praia de Montalvo. Vai nos explicar todo Romina Fernández, a coordinadora de turismo deste concello. Pues hoy estamos visitando el Sendero Azul Montalvo-Major. Es uno de los 6 senderos azules que tiene habilitados el Concello de Sanxenxo y certificados por ADEAC. Vale, significa que todos los senderos van por playas o transcurren por playas de bandera azul. Este de Montalvo-Major pues tiene más o menos unos 6 kilómetros de recorrido en llano. Es un sendero muy fácil, de dificultad media y muy bonito, que discurre por las playas de Montalvo, por la playa de Bascuas, Pragueira, que es esta que tenemos aquí, y llega hasta la playa de Major, ida y vuelta. Además del Sendero Azul certificado por ADEAC, también pasa la ruta del Padre Sarmiento, que como sabéis, más o menos por la zona de Sanxenxo son 14 kilómetros. Es una ruta muy bonita que viene pues desde Pontevedra hasta Santiago de Compostela, y que es una variante del camino portugués, pero la característica que tiene es que va por la costa y que va por las rías de Pontevedra y la ría de Arousa. Continuamos el camino, Romina. Perfecto, encantada. Venga. Sanxenxo, si bien es conocido, sobre todo por sus playas, sus arenales, su temporada alta, sí que es verdad que es una tierra, como toda Galicia, ¿no? que tiene muchas leyendas y muchas tradiciones, es decir, forma parte de nuestra cultura, ¿no? Por ejemplo, en la zona de Fosos, pues los vecinos cuentan que hay un túnel subterráneo que va desde Punta Fasilda hasta la isla de Ons, y aquí también cerquita, también en la playa de ahí al lado, cuentan pues que están los restos de un galeón, que hace muchísimos años tuvo un accidente ahí y enterraba pues los restos de los cañones más antiguos de España fabricados en nuestro país. Este banco en concreto se puso pues por un vecino, tiene una historia muy bonita detrás. Este Grazas por la Vida que vemos por la parte posterior del banco se debe a que hace unos años, en el año 2014 creo, un vecino de la zona estuvo a punto de morir ahogado en esta playa maravillosa, y fue otro vecino el que lo rescató. Entonces la persona que se salvó, en agradecimiento, le quiso dar una sorpresa y colocó este banco pues para recordar siempre ese momento. Despois de facer este sendeiro azul unhas 2 horas aproximadamente, que mellor que darse un baño nesta praia de Pragueira. Imos aló. Ai veñen os meus amores, remando da súa dorniña, chegan o atardecer, de pescar moitas sardiñas.
que ti ganes, o diñeiro que ti ganes, adornarei a casiña, adornarei a casiña, e ti podrás repoñere, os enseres da dormiña. Por meus amores, por meus amores, non quero que saia máis de noite a faenar, que pode arreaciar o vento a pique de naufragar. Cala, cala, miña nena, témonos que aproveitar, xa sabes que non hai sempre boa colleita no mar. Ai la la la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten, eu non sei que ten a morena, ai que todos la queren ver, ai que todos la queren ver, ai que todos la queren ver. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que carallo ten. Ai la la la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Continuamos no Verán hoxe conversando co alcalde de Sanxenxo. O ano pasado, neste mesmo programa, falando contigo, Telmo, víamos aquilo da vacina como unha gran incógnita que non sabíamos como ia rematar, e agora, un ano despois, xa estamos todos, prácticamente todos, vacinados. Bueno, como crees que xestionou tanto o Goberno Central como a Xunta toda esta campaña de vacinación histórica? Eu vou dicir que ben, porque non estamos aquí para andar botando que ahora as culpas uns a outros, non? Pero teño que dicir que quen fixo gran traballo foron as comunidades autónomas, como se pude comprobar, non? Que prácticamente as competencias en sanidade están nas comunidades autónomas. Entonces o goberno trouxe as vacinas, agradecido que as trouxera, pero eu creo que se puderon fazer a cousa un poquinho mellor. Pero bueno, está todo ben, estamos salindo desta pandemia, espero, como dicía ao principio, de que esperemos que neste Nadal xa non teñamos que andar por así como andamos ahora mismo con estas restriccións, esperemos que sea motivado polo tema da vacinación, non de que siga ben. Bueno, xa que falamos de cuestións sanitarias, neste verán aquí no Concello de Sanxenxo houbo tan só cinco médicos para atender a todos os veciños que residen aquí, máis tamén a toda a xente que nos visita. A oposición ven de forzar a celebración dun pleno extraordinario para falar desta situación, falan dunha grave situación dos centros de saúde aquí no Concello de Sanxenxo. Non sei se no teu caso, no caso do teu equipo de goberno, compartides esta preocupación. Claro que estamos preocupados, a sanidade sempre nos preocupou, non? É todo o que podemos colaborar cos centros de salud, tanto co de Baltar como de Villalonga, así o facemos, pero eu teño que dicir que non solamente son os centros de salud de Sanxenxo, son de toda España, nin tan sequera de Galicia. Hai unha falta de médicos, hai falta de moitas cousas, pero os médicos son unha cousa que botamos en falta cando nos fai falta, non? En este caso, os centros de saúde de Baltar ten que recibir moitas persoas que non son censadas aquí, e así que é verdad que debería de haber máis médicos, pero hai un problema de médicos, e bueno, este ano tampouco foi a cousa tan mal, non vin eu que fora un problema abrumador, como era un problema, digamos, sanitario por culpa de todo eso, non? Pero, bueno, gustaríame que hubiera máis médicos a mí tamén. Non sei se te arrepintes desas declaracións nas que acusabas, non, a algúns facultativos de Baltar de estar máis centrados en facer política e de desatender o seu traballo. Non sei se quizáis foron sacadas de contexto ou... Pois teño que dicir unha cousa, eu pido disculpa no momento porque non me gustaron as formas, pero no fondo non teño nada que rectificar. Estou completamente convencido de que hai algunhas persoas que se dedican máis a facer política que a atender a súa profesión, que é o que deben de facer, pero bueno, naquele momento pois foi non pleno, como moitas veces, pois un tamén está. Entonces, seguramente non foron afortunadas nas formas, no do fondo non teño nada que decir. Bueno, pois se te parece, rebaixamos tensións, marchando de novo ata o set musical de 2021 deste verán.
Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena, indo polo mar abaixo encantar unha serea. Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena. Mariñeiro destes mares, asegura ben a vida. Os piratas dos despachos pintan rotas podrecidas. Meu avó foi o gran sole e o meu pai chegou a Angola. Eu que son mariñeiriña, hei dar volta a terra toda, en Hong Kong, en Singapur, no Pireo, en Hamburgo. Ten que haber sempre un galego, home non, pra botar un aturuxo, indo polo mar abaixo encantar unha serea. Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena, indo polo mar abaixo encantar unha serea. Válgame Deus, que me encanta unha cousa tan pequena. Nin cadeas, nin fronteiras, nosa fortuna é o mar. Nin fronteiras, nin cancelas, nacidos pra navegar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas e tamén xa saben en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Viñemos agora para outra parte deste Pazo de Quintáns, aquí no Concello de Sanxenxo. Estamos nun xardín ben bonito, cunhas vistas ben bonitas deste pazo e ademais, alcalde nunha mesa que ten tamén unha parte de historia moi importante para este pazo, pero tamén persoal para ti, non? Home, sí, porque aquí foi, creo recordar, o 11 de maio do ano 2006, polo tanto van alá un pouco máis xa de 15 anos, que se firmou a compra do Pazo de Quintáns para o Concello, por tanto foi un día histórico, non? E agora 15 anos despois se pode disfrutar aquí e esperemos que dentro dun ano se pode disfrutar definitivamente de todo, que este todo xa rematado e que a xente poida visitar con normalidade. Mira que custou non ter este pazo por fin tan bonito como temos agora, non? Polas administracións para que axudaran tamén, é verdad que o Ministerio de Fomento a través dun 1,5% cultural, pois sí, apostou por unha cantidad importante de cartos e por fin podemos restaurar esta magnífica obra. Bueno, se te parece, continuamos avanzando con máis temas, estamos arrancando o curso político, estamos en setembro, pero tamén iso implica que estamos arrancando o curso académico. E aquí no Concello de Sanxenxo comeza cunha novidade moi importante, ese novo colexio que temos no Rebel, que inaugurabas ti cando o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, hai cuestión de días, non? Sí, o pasado día 7 de setembro inauguramos ali co colexio, empezou o curso escolar, nada, fai uns días, non fai unha semana. Están moi contentos, porque por fin 211 nenos de Vilalonga poden disfrutar dunhas magníficas instalacións innovadoras, de última xeneración, non? Dicía o presidente na inauguración que é o colexio máis moderno de Galicia, de primaria, non? Estamos moi contentos, non? E non solamente eso, tamén estamos agora en Portonovo invertindo a Consellería casi 1 millón de euros tamén para meterlle un sistema todo de aforro enerxético, estáse cambiando as cubertas, pero
A educación é unha inversión moi importante que debemos de facer porque é o noso futuro, e, por lo tanto, todo o que se invirta en educación, benvido sea sempre. Bueno, e con isto da COVID, como vedes eses protocolos, xa o terceiro curso que estamos co coronavirus tamén presente, tamén nas aulas, a veces que hai que pechalas, outras veces que hai que facer cuarentenas, como vedes todo este protocolo que hai que activar de novo tamén nos centros educativos? Bueno, pois hai que facelo, non manda outro, o comité clínico decide así, eso, entón hai que respetarlo, non? A verdade é que todos pensábamos que a partir das navidades pasadas todo iba a estar mellor este ano coa vacinación, pero desgraciadamente seguimos en pandemia, non pode ser así, non ten nada que ver como o primeiro ano de pandemia, porque hai a vacinación, como digo, pero sí é verdade que neste mes de xuño tivemos xa moitos problemas. Sanxenxo pasou por encima dos 400 casos no mes de xuño, non contábamos eso ni loco, non? Pero ao final, afortunadamente, como dicíamos ao principio do programa, os datos son moi bons e foi un ano positivo para o turismo, pero teñen que vir máis porque levase moito perdido o sector da hostelería, por lo tanto hai que seguir traballando para que recuperen canto antes. Bueno, agora que falas de hostalería, enlazando coa formación, o Concello quere destinar o antigo Colexio do Cruceiro a un módulo de formación profesional de hostalería e turismo. Entendo que o obxectivo é formar a eses profesionais deste sector, como a quen di, sen sair da casa, non? Efectivamente, home, que non pode ser que seamos líderes no turismo casi en todos os datos, o 80% da nosa economía está basada no turismo e que non teñamos aquí unha formación profesional para que esos nenos, que os que queiran, voluntariamente, pois poden elixir, digamos, para atender nos hotéis, nos restaurantes, nos bares, cafeterías, etc., pois cunha formación máis profesional, non? Que nos fai falta, porque cada vez o mundo evoluciona, que as persoas que elixen o destino queren profesional súa frente. E agora non é que non hai ese profesional, que hai poucos, e, por lo tanto, hai que promover para que haixa máis, porque tiñan moitos problemas para conseguir persoal. E houve restaurantes que tuveron que pechar algúns días neste verán porque non tiñan personal, e había que darlle descanso ao persoal. Por lo tanto, é moi bo que formemos a esas persoas para que se dediquen para que Sanxenxo poida estar aberto máis meses durante o ano. Bueno, despois deste 2021 tan duro, con eses pechos perimetrais, con tantas restriccións que vivimos, como ves, como latexa o comercio local de Sanxenxo? Bueno, está todo o mundo moi preocupado porque ainda hai unha incertidumbre, pero eu teño que pensar en positivo, que as cousas van indo ben, e eu creo que para este Nadal as cousas van a estar moito mellor. Por lo tanto, os comercios e todas as persoas que estuvemos sufrindo, que se sufre coa pandemia, temos que ir pensando de que as cousas se van terminando mal ou vai vindo bo, e hai que estar preparados para ese momento. Bueno, pois o comercio local, que tamén continúa aí contra vento e marea, tamén promocionándose e fomentando tamén as súas vendas. Esta pasada fin de semana organizaron no Concello de Sanxenxo unha feira de oportunidades onde botaron á rúa do mellorciño que teñen nas súas tendas. É unha reportaxe de Jacobo Conde e Ramón Fariña. O verán vai rematando e o Concello de Sanxenxo organiza a Feira de Oportunidades entre tendas. Hoxe, no verán, achegámonos ata a Praza dos Barcos para ver un poquiño o que se está a vender por aquí. Todo ropa de bebé, esto es un outlet, son restos, tallas sueltas. Lo nuestro es infantil, tallitas pequeñas para bebés. A ver si nacen muchos bebés que necesitamos. En la feria lo que más estamos ofreciendo es todo el tema de decoración. Todo el tema de decoración y un poquito para que vean el tema del gourmet, que trabajamos mucho la cesta de regalo. Y bueno, va un poquito eso, un poquito de casa con un poquito de gourmet también. De Puebla de Sanabria. Pues venimos a ofrecer los embutidos de caza sobre todo, la cecina, que es nuestra especialidad. Todo ibérico en bellota, todo con alimentación en bellota. Tenemos un salchichón, un jamón, un chorizo, un marcón y un lomo. Todo de piel, empezamos por los bolsos y luego ya pasamos a los abrigos de distintos tipos de pieles, conejo, todo tipo. Está moi ben, podes encontrar distintas variedades de oportunidades con relación a complementos de verán, novas coleccións xa de inverno tamén se quere, non sei, creo que a xente está aproveitando ahora estas ofertas. Hai un poquinho de todo, esencialmente de textil, moda de muller, moda de home, complementos, moda infantil, hai bastantes tendas de moda infantil, xollería, tamén temos unha mostra gastronómica con produtos de xamón, queixos, cousas así.
un pouco de decoración, tendas de piel, o sea, eu creo que é unha mostra bastante amplia do que é o comercio da nosa localidade. Reactivar la economía, que la necesitamos, todos lo necesitamos. Que el stock que quede, pues que quede lo menos posible. Muy bien, yo creo que bastante bien. Hemos hecho bastante rebaja, pero aún así estamos vendiendo demasiado, yo creo. Ha valido la pena, se puede decir. Fantástica. Y el sitio de exposición también muy bonito. Ya saben, las mujeres nos encantan los abalorios y entonces pues me fija en una sortija y unos pendientes y bueno, voy a comprarlos. Esto nos gusta mucho, la verdad. Nos gusta comparar y ver, no sé, productos de... Venimos de Madrid y bueno, sí que nos gusta todo esto. Ropa, pero también me gusta mucho el tema de comidas así de la tierra, jamonería, como he visto por ahí, muy rico. La verdad que productos de la tierra es lo que más me gusta. Pois Dani, xa vimos un pouquiño de todo nesta feira de oportunidades entre tendas en Sanxenxo, textil, pel, decoración, calzado e ata produtos gastronómicos. Canto máis te penso, mais te choro. Como non pensar se nese intre da malento teu recordo, recordo doce puro dos teus dedos envoltos no meu cabelo como símbolo dun todo. Deixas marcado un corazón pequeniño, recordos impresos nos seus olliños. Deixas caricias tatuadas na pel, momentos que vivirán. A carón do teu peito, coas tuas mans alcancei o ceo. Hoxe ese ceo chora pola perda dun amor verdadeiro. Como fago sin ti, miña nai, como choro sin os teus brazos, como calmo esta dor que o peito deixou quebrado. Mirarei o ceo para ver o teu sorriso, cerrarei os ollos para sentir os teus bicos, cantarei o mar pola noite, polo día, gritarei grazas miña nai, grazas miña naiciña. Como fago sin ti, miña nai, como choro sin os teus brazos, como calmo esta dor que o peito deixou quebrado. Como fago sin ti, miña nai,
Pois aquí continuamos no Verán Verán, xa dicía antes que estamos arrancando o curso político tamén aquí no Concello de Sanxenxo. Non sei como se presenta, que grandes proxectos ten enriba da mesa do seu despacho Telmo Martín? Bueno, grandes e pequenos teño moito. Mira, se empezo a recordar, acórdome agora de que temos que facer o campo de festas de Dorrón, para iso hai que facer un convenio co Arzobispado, estamos nelo. Temos que empezar próximamente a senda fluvial toda do río de Dorrón, tamén en Dorrón. En Nantes temos que facer o pabellón de Nantes, a máis asfaltar e preparar unha pista que vai dali da salida da vía rápida en Cuntumil toda hacia Nantes para que os veciños poidan circular mellor, non teñan que dar a volta hacia Sanxenxo. Temos que facer o mercado de Abasto de Sanxenxo, que é unha obra que nos está dando moitos problemas porque é unha obra de casi 6 millóns de euros. Ese gran proxecto, non? Que estaba aí, ese sí que é un gran proxecto. É un moi gran proxecto. E tamén é proxecto todo o que hai que facer no Porto Deportivo de Sanxenxo, que foi aquel concurso de ideas ganado por Paredes e Pedrosa. Estamos agora para adxudicar o que é o proxecto. Non temos que facer o Boulevard de Porto Novo, estamos coa redacción do proxecto, é un convenio que temos que firmar, espero que próximamente coa Xunta de Galicia. En Villalonga temos que seguir facendo cousas, vamos a facer tamén o que é a Praza de Villalonga. Bueno, en definitiva, temos cousas que facer moi importantes, además son compromisos, pero tamén hai outros temas moi importantes como é ese ciclo de agua que estamos agora con todo o expediente para conseguir dotar de agua e de saneamento a todas aquelas casas e vivendas que non teñen. É unha inversión de casi 11 millóns de euros que temos que facer nos próximos anos, estamos tamén con todas as cousas. Bueno, Telmo Martín xa vexo coas pilas recargadas, aínda que, bueno, polo que eu sei, ti tampouco és moito de desconectar, non? Bueno, si teño algún defecto, teño que ter, nadie perfecto, sí, é verdade que tiña que disfrutar a veces un pouco máis de cousas que nos ocurren, e que eu sou unha persona que termino de facer unha cousa, e creo que é a miña obrigación, empezo xa coa seguinte, e a veces me dicen os colaboradores que non lle dedico tempo suficiente a disfrutar das cousas boas, non? Pero, bueno, ao fin e ao cabo, cada persona é como é. Eu estou moi contento de estar de alcalde en Sanxenxo, que me hayan elegido os veciños para cumprir con todo isto. Estou moi feliz e hai que traballar con ilusión, eu fago todos os días, e espero equivocarme o menos posible, porque a veces tamén me equivoco. E con esas saídas, non tamén a pasear, que non sei se te lembras o ano pasado, cando facíamos este mesmo programa, presumías que estabas a perder moitísimos kilos grazas a eses paseos. Estou perdendo. Continúas, non? Aí. A verdade é que non me verdade é un mes complicado porque tes un montón de compromisos, persoas que veñen de fora aquí, e a veces hai tes que estar, comellada, claro, non? a veces tes que estar, pois é moi complicado decir que non é tan, entonces recupera, pero se volve a perder peso outra vez, rapidamente me poñerei ben, que é máis é necesario para a salud, e recomendo a calquera persoa que camiñar, e a veces camiñar sola é moi bo tamén para a mente. Para despexarse aí un pouquinho. Bueno, Telmo Martín, como sempre, alcalde de Sanxenxo, un placer recibirte na túa casa no Verán Verán, e como sempre, moitísimas grazas por recibir. No, hai grazas e hasta o ano que ven, que estamos moi contentos de que Canal Rías Baixas faga este programa de Sanxenxo, nos encantados, e se pode ser o ano que ven, poderemos a facer, espero que sí. Pois agardemos que sí, agardemos que no 2022 tamén volva... É que non teñamos pandemia xa, é que non teñamos xa pandemia, Iso igual xa máis complicado, pero bueno, o Verán Verán malo será que non volva no 2022, como dicía, a este Concello de Sanxenxo. Nos agora facemos parada de novo no noso set musical e de contado, seguimos con máis asuntos. Cinzas, onde o ceo e as gaivotas pintan na brisa, onde o traxe de noiva verde é a esperanza da nosa vida. Hai unha terra e un mar moi forte como una sonrisa. Oh,
roupa branca tendido ao vento, soan campás chamando a misa. Levo Galicia dentro da alma, sinto Galicia. Miña terra das saudades, eu te traio unha sonrisa, e un calciño de morriña para aqueles que me escoitan lonxe da terra querida. Miña terra das saudades, cando xa non teña vida, quero que me leven onda ti me podas apertar. Miña terra queridinha, miña nai nosa Galicia. Miña terra das saudades, miña nai nosa Galicia. Non se preocupen que aínda non rematou o verán, como cada semana temos axenda e atención Televigo que arrancamos en Nigrán. E falamos de Heredeiros da Cruz, a mítica banda continúa cos seus concertos. Esta volta, a cita que traemos a nosa axenda lévanos ata o Concello de Nigrán. Vai ser este sábado, 18 de setembro, ás 8 do Serán. Estando na porta de Televisión Ferrol. Sí, ya lo sé, no debí fiarme de ti, ya lo sé, mi amor. Pero es que la piel... O Teatro Jofre acolle a actuación da cantautora barcelonesa María Rodés, unha artista que se caracteriza polas súas múltiples facetas e que desta volta transita polos mundos das bruxas con Lilith. O concerto vai ser o vindeiro 25 de setembro. Vino el diablo y me hizo jurar que entre sus brazos me iba a quedar para alcanzar la eternidad, para vencer todos mis males. Vino el diablo. É unha parada máis agora en Pontevedra. Ali acaba de celebrarse unha nova edición do ciclo de cine euroárabe Amal en Ruta, unha proposta ademais que serve para iniciar o programa de actividades culturais do outono na cidade de Pontevedra. Unha reportaxe de Jacobo e Nacho Limetre. Pois xa estamos con Ignacio Varela, copatrono da Fundación Araguanei Puente de Culturas. Ignacio, que tal? Moi boas. Boas tardes. E gracias por recibirnos un ano máis neste Festival Internacional de Cine Euroárabe Amal, que vai a mostrar unha serie de películas como cales. Bueno, este ano a nacionalidade, por decir así, das películas, hai unha marroquí, hai outra tunecina e tres palestinas. Bueno, fixemos unha incidencia no cine palestino neste ano, porque como todo o mundo sabe, este ano foi un ano outra vez problemático co conflicto de Palestina e coincidiu que hai unha serie de películas que son como moi atractivas para a xente. Pensa vostede que ese é o principal atractivo de por que a xente ven a ver este tipo de cine? Sí, sin dúbida, eu creo que sí, que ese interés por algo que parecía como que non nos tocaba, nos toca, que son formas de vivir que poden pasar a formar parte de nós en breve, non? Que é unha realidade xa. Eu creo que tamén, ademais da forma de vida, da cultura neste caso, da cultura árabe, eu creo que tamén os conflictos permanentes que hai ali, pois tamén teñen un pouco de interés para a xente que siga a actualidade, non? Ao final,
nunca esa metáfora aplicada a religións tuvo tanta relación con Afganistán. Ao final, os talibáns son os donos das cantidades increíbles de opio que se cultiva nese país e que os principales consumidores son os que ali vamos a ocupar o país. É que é un ciclo, é unha cousa que non ten, sabes, sentido por ningún lado, e aí tes a realidade, o sea, como non sei que nacer ou non en Afganistán ou Siria ou en Líbano ou en Palestina é unha cuestión de sorte. Non é xusto que haxa xente que ten tan mala sorte. Pues sobre todo las circunstancias en las que viven las familias, sobre todo las mujeres, el tipo de represión que tienen. Y bueno, pues sí, es bastante llamativo dado las circunstancias en las que vivimos nosotras, que son muy diferentes, claro. Ver otro tipo de vida y un cine diferente al que estamos acostumbrados a ver. Sí, me interesa ver qué se está rodando por ahí en estas circunstancias tan graves de política internacional. Vengo muchas veces, pero ahora estamos reiniciando, ¿no?, las actividades así, con un poco de cautela, pero muy bien, a ver qué pasa. Es diferente, es otra cultura y entonces pues me interesa saberlo, me interesa conocerlo. Pois así imos despedindo este 10º programa desta tempada do Verán, pero non o derradeiro, porque eu resístome a que remate o verán. A semana que ven estaremos aquí de volta cun especial dos saboreos salnés con todas as receitas que fomos elaborando ao longo de toda a tempada, por se non lles deu tempo a coller nota de todos os ingredientes. Agora, se lles parece, marchamos e facémolo indo de novo ata o set musical do programa. Graciñas por estaren aí. Se olvida después de haberlo amado como yo. Te entregué mi corazón y hasta mi vida, y mi última caricia se llevó. Yo no sé pasar las noches sin su piel. Díganle que yo quiero saber cómo se olvida. Por favor, lo quiero yo aprender. ¿Quién me lo sabe decir? ¿Quién me lo explica? Olvidar es fácil para quien. ¿Cómo se olvida? ¿Cómo se olvida un amor? ¿Cómo se olvida? Si todo en el amor me lo enseñó. Enamorado con un beso y sin medida, y conocí a su lado la pasión. Yo no sé pasar las noches sin su piel. Díganle que yo quiero saber cómo se olvida un amor, cómo se olvida. Por favor, lo quiero yo aprender. ¿Quién me lo sabe decir? ¿Quién me lo explica? Olvidar no es fácil para quien. ¿Cómo se olvida?
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.